Bueno, moi bo día a todas e a todos. Damos comenzo a sesión extraordinaria do Pleno do Concello para a elección de mesas electorais. É o único punto que temos na orden do día, simplemente facer unha mención aclaratoria antes do inicio do sorteo e que deuse conta xa na Comisión de Facenda anterior ao Pleno, pero para que de constancia tamén no propio Pleno, unha modificación que vai haber en estas eleccións con respecto ás anteriores e que ten que ver coa mesa de Queiroas e coa mesa de Amiadoso. Recordar a toda a corporación que nas pasadas eleccións, por a baixada de número de electores na mesa de Torneiros, houve que facer un cambio de maneira que aqueles veciños que estaban empadroados, 4 concretamente en Queiroas Pequeno, pasaron a incorporarse á mesa de Torneiros e, por tanto, completarase o padrón e posibilitar o padrón electoral e posibilitar que non se perderá esa mesa. En esta ocasión, o número de electores da mesa de Torneiros ascende a 201, por lo que non foi necesario facer isto, e aqueles veciños de Queiroas Pequeno que estaban nas anteriores eleccións que tiveron que exercer o seu dereito a voto na mesa de Torneiros pasaron outra vez, como debería ter sido sempre, a mesa de Queiroas e, por lo tanto, sin ninguna alteración nese sentido. Pero ese problema que tuvemos nas eleccións anteriores coa mesa de Torneiros, en esta ocasión plantexóusenos coa mesa de Amiadoso. E, por lo tanto, houve que facer tamén unha variación, e deso xa se deu conta tamén as portavoces o outro día, unha variación, entonces, feito con unha premura maior do que requeríamos, porque así non o pediron por parte de Estadística, para chegar a tempo, lóxicamente, para estas eleccións, que ten que ver, en este caso, con esa disminución que estaba dicindo de electores na mesa de Amiadoso, que foi necesario, por lo tanto, para non volver outra vez cos veciños de Queiroas Pequeno a trasladarlos, en este caso, a Amiadoso e teros de romería por todo o Concello, facer un cambio e incorporar a mesa de Amiadoso, aos veciños da Pousa. Son 5 electores o que se incorporan a esa mesa e que terán que exercer o seu dereito a voto aí. Tal e como comentábamos xa en esa comisión, as diferentes portavoces dos grupos municipais, o que explicábamos é que se ponía a súa disposición todos os medios necesarios para exercer ese dereito a voto, xa sexa iso, coordinando o transporte necesario para que podan trasladarse desde ali hasta a mesa de Amiadoso, ou tamén a posibilidade, para facelo por correo tamén, de facilitar o transporte se era necesario tamén para que poderan exercer o seu dereito a voto por correo. E entonces, con esa variación, que é a única que existe, con respecto ás eleccións anteriores, procederíamos a facer o sorteo. Añadir solamente que non foi posible, por revisar todos os distritos e demais para ver e repensar como podría ser no futuro a vista desto, porque o adianto electoral xa se preveía por parte de Estadística. De feito, cando nos chamaron, ainda non estaban convocadas as eleccións e xa nos chamaron, xa nos dimos conta en ese momento que o tema iba a ser seguramente bastante inminente, non cando se nos requeriu así, foran convocadas as eleccións vascas e, por tanto, xa se puxe todo o mecanismo a funcionar, se había esa coincidencia e, por lo tanto, a único margen de maniobra que había era dentro dos propios distritos que xa existen e, por lo tanto, esa foi a posibilidade menos molesta para o conxunto dos electores e electoras das mesas, e, por tanto, pola que nos tuvemos que decidir. Como dicía, a única variación, entonces, se non hai ninguna cuestión con respecto deste asunto, empezamos entonces o sorteo. Mentre se vai facendo o sorteo, entregos unha documentación, isto tengo de todos, non? E aí, no que se dá conta, do número de electores por mesa, para que se vexan tamén, cuáles son as evolucións en cuanto ao número de electores con respecto a eleccións anteriores e a estas eleccións, e, por tanto, se ve claramente aquí que hai 2 mesas que están no punto aí desa baixada dos 200, que son a de Torneiros e a de Amiadoso, que están cos 201 cada unha delas, como decía a de Amiadoso, porque ten incorporado xa a esos 5 electores da mesa de Queiroas. Perdón, a mesa de Queiroas Pequeno xa nos estamos tranquilos.
verá tamén todos os grupos que aqueles censos que tiñamos antes, sobre todo no que tiña que ver co IES, de 900 e pico electores, ou están reducidos a 615, 641 e 664 electores, unha vez que hai unha mesa máis ali, que por tanto, que xa estamos a uns niveles máis gestionables. Bueno, IES Allariz 1A, presidente Javier Díaz Cid. Primeiro vocal Celso Ferro Cordo. Segundo vocal Ismael Feijó Taín. Bueno, IES Allariz 1B, presidente José Luis Pérez Lamelas. Primeiro vocal Julián Otero Barco. Segundo vocal José Ramón Bispo Cid. Aí facemos unhas seguramente un guardia civil, están movilizados ese día, non sei. Santa María de Augas Santas 1-2A, presidente Celestino Cid Gavilanes. Primeira vocal Laura Blanco Neire. E segunda vocal María Pilar Cid Fernández. Centro Social de Meire 1-2B, presidente Luis Francisco Pérez Fernández. Primeiro vocal Eva León Escudero. Segunda vocal Andrea Álvarez Araújo. Grupo Escolar Padre Feijó, o que conocemos a mesa, conocemos como Extra Radio 1-2C, presidente Carlos Currás Cid. Primeira vocal Montserrat Álvarez Rivas. Segundo vocal Carlos Sergio Mascareñas Pérez Íñigo. IES Allariz 1-3A, presidenta Sandra Blanco Cendón. Primeiro vocal Luis Carlos Seiro Dacal. Segundo vocal Marta Cebreiro Robles. IES Allariz 1-3B, presidenta Faustina López Bulín. Primeiro vocal María del Mar Feijó Piñeiro. Segunda vocal Ielchu Marcos Campomar. IES Allariz 1-3C, presidenta María José Rodríguez Novoa. Primeiro vocal Manuel Santiago Quintas. Segundo vocal Julio Rodríguez Enríquez. Quiroaz da Iglesia 2-1A, presidenta Sonia Molinos Iglesias. Primeiro vocal Óscar Blanco Meire. Segundo vocal Laila Gómez Pan. Torneiros 2-1B, presidenta Raquel Ferro Rivero. Primeiro vocal Juan Manuel Bolaño Novoa. Segundo vocal Luis Nogueiras Fernández.
persoas. Aí sempre ten. Se non é a Pilar e o Nix, Que a Pilar está de non é a ir, A Pilar está de suplente de primeiro no presidente. A Pilar Amiadoso. 2, 1, C. Presidenta Inmaculada Vilanova Romero. Primeira vocal Eva Álvarez Rodicio. Segunda vocal Luisa Cid Fernández. Estamos. Bueno, pues con esta elección da mesa de representantes nas mesas electorales e esperando, bueno, que chegue que se sadabón dos suplentes que se escolleron para non ter que volver a convocar outro pleno, levantamos a sesión. Moitas gracias.